que era Bría, onde actualmente se atopan as covas situadas na zona de Mondoñedo, en Lugo. Un próspero reino no que vivían felices todos os súbditos do bondadoso rei Cintolo. Amada beleza e numerosos pretendentes, pero o corazón de Sila xa tiña dono, porque estaba profundamente enamorada dun apóstolo e novo conde chamado Uxío, máis nobre e honesto que rico. Uxío sempre cantaba o nome de Sila. Xa estaba sinalada cando unha mañá as tubas do reino anunciaron a chegada de Marilán, un poderoso e malvado feiticeiro que comunicou de inmediato ao rei Cintolo que se casaría ca súa filla Sila e que de non ser aceptado arrasaría o reino de Bría, matando a todos os seus habitantes e destruindo o pobo. Xuxa ao campamento e logo desafiou a Marilán, encarnizada loita. Uxío puxo fin ao malvado bruxo, pero antes de morrer, Marilán prepara xa o seu arrepiante feitizo. A súa morte, un gran estrondo arrasaría o reino enteiro, sendo este devorado polas entrañas da terra.
atopou máis pegada do reino de Umbría que a boca dunhas fermosas covas. O novo conde comezou a cantar o tema de amor, chamado a súa amada Xila. Con esta canción rompeu o feitizo de Marilán, facendo resurgir do interior das covas a cidade de Umbría e a súa querida princesa Xila, para así vivir felices para sempre.